Espomar volverá a situar a Burela como capital do sector pesqueiro en España do 10 ao 13 de maio. A Feira Monográfica Náutico-Pesqueira, que celebra a súa 19ª edición, regresa á Vila Mariña logo de 4 anos de parón por mor da pandemia. A Fundación Espomar, organizadora do encontro, prevé superar os 5.000 metros cadrados de espazo expositivo, para o que habilitará a nave de redes e unha carpa anexa ao porto, e contará coas principais firmas, fabricantes e administracións vinculadas ao sector. Así se anunciou na presentación da feira na que participou a deputada de Economía. Mayra García destacou o apoio económico da deputación a Expomar dentro do compromiso da institución provincial Camariña. García Bermúdez dixo que esta feira monográfica é unha ferramenta importante para o sector pesqueiro pola súa aposta pola modernización, por adaptarse ás novas tendencias do mercado e tamén pola súa capacidade de debate arredor das normas legais que afectan o desenvolvemento desta actividade. A deputada destacou a importancia da pesca para a nosa provincia pola súa achega ao Producto Interior Bruto, pero tamén polo seu valor sociocultural, xa que representa un estilo de vida e de relación co territorio. De forma paralela, a feira desenvolverase a 30 edición das xornadas técnicas e a 24 do Encontro Empresarial, dous eventos que ofrecen un valor engadido de interese para os profesionais e todas aquelas persoas vinculadas ao mundo da mar e da pesca.